Programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia, os estudios centrais de Canal Rías Baixas. Iniciamos unha nova edición de Falemos neste martes, primeiro martes do mes de maio, no sentido de que analizaremos a situación política, os orzamentos e toda a importancia que ten tanto nos investimentos para este ano 25 como na estrategia turística que desenvolve a Mancomunidade do Salnés, co seu presidente, con David Castro, que, como todos vostedes, ou moitos de vostedes saben, é o alcalde de Ribadumia e, bueno, pois están de festa este fin de semana e tamén acaban de presentar a festa do Viño Tinto, que é unha das festas importantes e que inicia a temporada de verán. Estaremos tamén analizando a política municipal do Concello de Caldas de Reis. Faremos balance destes casi 2 anos co seu alcalde, con Jacobo Pérez. E abrimos este turno de análisis e de entrevistas para analizar a política municipal do Concello de Pontevedra, capital das Rías Baixas, pero tamén o portavoz do Partido Popular neste Concello é o vicepresidente da Diputación de Pontevedra, Rafael Domínguez. Moi boa noite, benvido, como estamos? Moi boa noite, moi ben. Aquí sempre estamos ben como en casa. Bueno, encantado. Non sei se empezamos polo Concello e logo nos vamos á Diputación. Como Concello. Sí, porque, bueno, xa que acabo de falar dos outros dous representantes dos concellos, tanto de Ribadumia como de Caldas, vostede como portavoz do Partido Popular, forza mayoritaria no Concello de Pontevedra, casi nestes 2 anos. Que balance poderíamos facer desta legislatura destes 2 anos do goberno bipartito? Bueno, a verdade é que gañamos as eleccións, o Partido Popular despois de 12 anos volveu a gañar as eleccións, pero non foi suficiente. O apoio do Partido Socialista a lores, os perdedores das eleccións, pois decidiron unirse, e a verdade é que malo para Pontevedra. Nestes 2 anos non houbo ningún adianto para a cidade, ao contrario, estamos vendo que vai a peor en cuanto a limpeza, vai a peor en cuanto a seguridade, vai a peor en cuanto a investimentos. Non estamos vendo investimentos importantes por parte do Concello, aparte daqueles que está facendo ou financiando a Diputación de Pontevedra, polo que estamos vendo que a cidade
non pita, non vai ben, non vai en camiño, non é unha cidade moderna, non é unha cidade limpa, non é unha cidade que neste momento a xente pode dicir que ben está Pontevedra porque non é verdade. E ademais diso, estamos vendo problemas de aparcamento, problemas de tráfico, problemas de convivencia, problemas de limpeza. Estamos vendo cousas que a verdade que o que din é que a cidade vai se deteriorando e o que necesita un novo impulso, un novo pulo e, sobre todo, dar un paso adiante hacia a modernidade, hacia unha cidade verde, hacia unha cidade aberta a ría de Pontevedra, unha cidade limpa, unha cidade con Lérez Dragado, unha cidade que necesita tantas e tantas cousas que neste momento non vemos. Os barrios están abandonados, as parroquias están abandonadas, as entidades deportivas están abandonadas, os servicios sociais non funcionan. Creo que é unha cidade que, bueno, que se está pouco a pouco apagando e o que queremos é volver a iluminala. Si lle parece, logo entramos un poquinho máis en detalle, pero aparte de eso, que se acaban de aprobar os orzamentos, son os orzamentos bastante importantes, pero, sin embargo, os do ano pasado, cerca do 60% non se executou. Claro, estamos vendo que non se está traballando ben, e o digo así claramente. Primeiro, os do ano pasado, a taxa de execución é mínima, é ridícula. Eso quere dicir que tes o diñeiro, pero non investes na cidade, polo tanto non se está facendo ben. E os deste ano, pois peor, non vai ter unha gran taxa de execución, pero si o que vamos a ver é que para a Policía Local hai menos diñeiro, para os servicios sociais hai menos diñeiro, hai menos cartos. É unha pena porque Pontevedra é unha das cidades cos servicios sociais con menos cantidade e con menos orzamento de toda España a nivel nacional. Levou o premio Corazón de Pedra, o que é unha pena, pero ademais non vai haber novos investimentos a nivel de obras nas rúas, as parroquias van a continuar abandonadas, as instalacións deportivas seguen, a verdade que con enormes déficits e sendo insuficientes para que os nosos rapaces poidan desenvolver a súa actividade física. Estamos vendo uns orzamentos que son insolidarios, que son mailos, que son, ademais, con unha carga impositiva moi elevada, polo tanto, non están funcionando ben. E o Partido Socialista, o papel do Partido Socialista, que apoia isto cando... A verdade é que o papel do Partido Socialista non son Pontevedra, sino na maioría de España os socialistas non se entenden moi ben, porque fai un ano dixeron que os orzamentos eran inaprobables e non se podían aprobar e o levaron a unha moción de confianza e agora aprobaron a primeira de cambio cando son os orzamentos similares ou prácticamente iguais aos do ano pasado. Por lo tanto, o que estamos vendo é que a situación do Partido Socialista o se di sí, mañán vai dicir non e pasado non sabemos o que vai dicir. Pero é habitual do Partido Socialista votar o Partido Socialista e votar aqueles que se din unha cousa e mañán outra. Por exemplo, Reina Victoria. O Partido Socialista votou no mandato pasado 4 veces en contra de abrir Reina Victoria e, cando chegaron as eleccións, prometeu abrir Reina Victoria. E agora lle dá a alcaldía a Lores e lle aproba os orzamentos sin reabrir Reina Victoria. Pero como son moitos exemplos, por lo tanto, eu creo que o Partido Socialista non é un partido fiable a nivel nacional neste momento, sen dúbida. Houve outros momentos en que era un partido que se podía confiar, pero o Partido Socialista de Pontevedra leva moitísimo tempo sen ser absolutamente confiable, simplemente unha muleta para Lores necesaria, porque Lores, bueno, está en minoría, perdeu as eleccións dunha forma moi importante con nós e necesita esa muleta, pero bueno, eso é cuestión do Partido Socialista, pero a verdade é que non sabemos o que vai decidir mañá o Partido Socialista porque un día di unha cousa e o día seguinte día contraria. Sobre o tema da Reina Victoria, vostedes van a presentar unha moción para poder modificar o órgano de representación municipal e quitarle un pouquiño esas competencias. Sí, a verdade é que presentamos unha moción para levar as competencias, para que as competencias sean do pleno a reapertura. O que acontece é que estas mocións despois teñen e necesitan informes técnicos, eses informes técnicos Lores os vai adiando, as cousas que lle interesan van moi rápida, as cousas que non lle interesan van moi lentas e acabamos despois sen saber quen vai ter a capacidade de reabrir. A nosa idea é que o pleno, que é o que ten a máxima garantía e sobre todo é o órgano que representa máis os desexos dos pontevedreses, ten que ter a capacidade de abrir unha rúa tan importante como Reina Victoria. Porque foi pechada, pero está sin usos e sin... Reina Victoria foi pechada na pandemia e así o dixo Lores a todos os pontevedreses para evitar que os rapaces se contagiaran.
Isto o dixo, utilizou a pandemia para dicir iso. E máis, nun pleno de Pontevedra, preguntaronme a mí desde o Bloque Nacionalista se eu quería que os rapaces se contagiaran de COVID. Pasou o COVID e seguiu pechada. E agora o que din é que xa sabían que a querían pechar, pero mentiron os pontevedreses. É o que está facendo moitas veces Lores en Pontevedra. Lores mentiu os pontevedreses cando dixo que era para protexer os rapaces do COVID unha arteria principal, pero tamén mentiu cando dixo que as luces de Natal se retrasaban porque era para o cambio climático. Este ano xa puseron unha data normal, por lo tanto, este ano o mellor non lle importa a Lores o cambio climático, ou quizáis o que pasou é que levaron tarde un contrato e como o contrato chegou tarde, retrasaron iso. Pero volveu a mentir os pontevedreses, non ten ningún problema. O mentiu cando dixo que a súa casa tiña licencia, non tiña licencia de primeira ocupación. Por lo tanto, non lle importa mentir os pontevedreses se con iso ten un rédito político. E logo non ten pago, non? Porque o socio lle consinte. Bueno, o socio lle consinte, pero ten pago. Temos que pensar que Lores veu de casi unha maioría absoluta, agora ser o segundo partido, un partido que perdeu miles e miles de votos nas últimas eleccións e, entre outras cousas, o Partido Popular volveu a gañar as eleccións e, entre outras cousas, gracias a este resultado do Partido Popular, o BNG e o PSOE perderon a Diputación de Pontevedra, porque a verdade é que tivemos un óptimo resultado, un magnífico resultado, óptimo só é a maioría absoluta, pero tivemos un magnífico resultado e levou a que a Diputación de Pontevedra, despois de 8 anos calamitosos, voltase agora con Luís López, un presidente que está a facer fantásticamente ben, e a verdade é que menos mal que tivemos estes resultados, entre outras cosas, porque Lores perdeu votos, miles e miles de votos. Que pasa co pabellón de Monteporreiro con un investimento de 6,4 millóns de euros que quere ser solo un pabellón exclusivo para tenis de mesa? Sí, e aquí, ademais, eu creo que incluso a Xunta non ten toda a información facilitada polo Concello. Hai dúas cousas. O primeiro, Pontevedra ten un déficit enorme de pabellóns, de recursos de instalacións deportivas, pero sobre todo de pabellóns, onde vemos que os clubs para os entrenamentos día a día pasan fatal e teñen que facer, a verdade, que ou aire libre ou nada. Sí, ou malabarismos para poder entrenar e non entrenan todos os días ou as horas que realmente querían. Por lo tanto, Pontevedra necesita pabellóns, eu teño claro, e desde 2009 Lores ven prometendo un pabellón da Parda que non sabemos, só fai promesas nas eleccións. Por eso a sorpresa é que cando se vai a facer unha instalación deportiva do Concello moi importante de 6,2 millóns, que nós dicimos que sí, nos enteramos que vai ser só para tenis de mesa. Non ten lógica que os xogadores de baloncesto, os xogadores de voleibol, os xogadores de gimnasia artística, de tantos e tantos deportes de interior, de balonmán, vexan que se vai invertir tantísimo diñeiro só para un clube de tenis de mesa. 6,2 millóns? Non. Nos, por suposto que se faga en Monteporreiro todas as inversións, que se faga o prometido pabellón da Parda, pero a parte de tenis de mesa ten que ter cabida para outros deportes, porque ninguén entende que unha cidade como Pontevedra vai a invertir 6,2 millóns de euros só para tenis de mesa, cando hai tantas necesidades. Oye, mira, temos 20 pabellóns, están baleiros, vamos a hacer un de tenis de mesa. Non é a situación. Por lo tanto, que se faga o pabellón de Monteporreiro, sí. Que se invirta diñeiro en Monteporreiro, levo pedindo cartos en Monteporreiro fai moitísimos anos desde que estou en política en Pontevedra. Pero que se esa só para tenis de mesa non o entende ninguén, ningún dos clubs cos que eu falei entende rigurosamente que se invista tanto diñeiro. E despois, mentiron unha vez máis dicindo que tiña un acordo con CGTD. Non. A Xunta de Galicia vai facer en Pontevedra un centro de alto rendimento terceiro de España. Vai ser un investimento altísimo, pero non hai ningún acordo para que se esa parte do CGTD, entre outras cousas, porque non se falou coa Xunta deste tema. O presentaron e día seguinte mandaron unha carta á Xunta dicindo que ian facer isto. Por lo tanto, o CGTD, que ten, e a Xunta, que son xente rigurosa, está diseñando un centro de alto rendimento para deportistas de élite enorme na parroquia en Sebe, en Cernadiñas, para que todos os pontevedreses de élite e todos aqueles deportistas de élite poidan ter un sitio para desenvolver a súa actividade profesional e deportiva de élite. Pero non se falou para nada de ping-pong, non, de tenis de mesa. Por lo tanto, non ten lógica, os cartos hai que utilizalos e teñen que ser miles e miles de licencias deportivas que non poden entender que con tantas necesidades se destinen tantos cartos ao tenis de mesa. Eso é na cidade. E nas parroquias facemos un repaso. As parroquias están abandonadas, pero fai moitísimo tempo. As parroquias, Lores que dixo que ia ser
o último mandato das parroquias, volveu a enganar a xente, porque nin vai ás parroquias. Vai a súa, porque é onde durme, pero non vai, non visita, non se fan obras, os contenedores son os máis vellos que hai, non se desbroza en tempo e forma, as pistas están abandonadas, está mal iluminado, eu que todas as semanas vou a 2 ou 3 parroquias sempre, creo que é lamentable ver que un alcalde se esqueza de que esa parte é tan Pontevedra como mesmo. Pagan impostos de primeira, pero teñen servicios de terceira, iluminación, tantas e tantas cousas, e vas a unha e a outra, e todos te din as mesmas cousas. Abandono total por parte do Concello. E é unha pena porque co COVID, nós unha das cousas que descubrimos é que unha das cousas boas era vivir na naturaleza, ter unha casa, ter o teu espacio, e moita xente podía irse, e o que estamos vendo é que están perdendo población porque non se descuidan, porque non hai un plan xeral, porque as licencias tardan anos, porque terrenos que noutras cidades poderías construir en Pontevedra que non hai plan xeral non se pode construir, tantos e tantos problemas nas parroquias que a verdade é que están perdendo población, e unha pena por simplemente non cuidalas, e unha pena. Volvemos ao centro, incluso vostedes e algunha concelleira do Partido Popular denunciaba que o teatro principal está descuidado e ademais ten con deficiencias, humedades. Sí. Me gustaría que fixeran isto e que se pararan neste tema, e aparte de eso, no tema que sí que é máis preocupante para todos, que é a inseguridade ciudadana, ¿no? Sí. Que vostedes veñen ademais de ter reunións cos sindicatos policiais. Sí. E coa policía local, e a falta de investimentos e de aposta pola policía local. Que raios pasa aquí e por que os servicios sociais aquí non teñen a súa forza? Hai dous temas. Primeiro, o teatro principal non está en condicións. A verdade é que se fixeron algúns apaños fai un tempo, pero son apaños, tens que facer reformas para que quede ben, e non temos un teatro principal, o Concello de Pontevedra, de garantías e de calidade neste momento, e unha pena. Por tanto, vamos a traballar para que iso se resolva. Pero despois, hai un grave problema de convivencia neste momento, e un grave problema de un determinado grupo de personas indicentes, moitas delas con patoloxías, toxicodependencias, e aquí o primeiro fallo é os servicios sociais. Son personas que necesitan do máximo apoio dos servicios sociais. As persoas que teñen problemas son os pontevedreses os que teñen que solucionalas, e moitas veces son xente con enfermidades e con doenzas que temos que cuidar. Se os servicios sociais fallan e non hai cartos, Lores non destina cartos aos servicios sociais, di que de esquerdas, pero a verdade é que o goberno de todas as capitais de provincia de España que menos destina por habitante aos servicios sociais, temos esta situación, non se lle dá axuda, porque non dan, os traballadores sociais non dan. Pero despois é que a policía local non toma medidas, primeiro, porque hai un problema grave coa policía local. Só temos que ver que o antigo xefe de policía local foi fichado por Telmo. Telmo é unha persona inteligente, veu un grandísimo xefe de policía local e dixo: a ti non te queren, non te preocupes que te quero eu. Por lo tanto, perdemos un gran xefe de policía local que estaba sendo maltratado por Lores. Pero ademais é que os recursos son insuficientes, tanto os recursos humanos como os recursos materiais. Por lo tanto, estamos vendo que hai conflictos todos os días. Hoxe no Diario de Pontevedra, unha carta en Pontevedra Viva, todos os días me paran na rúa dicindo que esa situación é insostenible, xa non un punto de vista de imaxen, porque todos os veraneantes, todas as persoas do camiño, todas as que veñen a vivir a Pontevedra, a coñecer Pontevedra, a imaxen que se levan é de persoas indicentes bebendo, consumindo drogas no centro de Pontevedra, na Ferrería, no casco histórico, en Campolongo, pero, sobre todo, problema de convivencia, sobre todo en 3 ámbitos. Os rapaces. E os maiores. Os rapaces que me dicían, nanai, o meu fillo ten 13 anos, non pode baixar só o autobús porque hai problemas. As persoas maiores que sinten medo, e un medo real, e sobre todo as mulleres novas. Estamos vendo que as mulleres novas recentemente agrediron e deron unha paliza a unha rapaza nova na plena Ferrería, tivo que ir a ambulancia, tivo que atendela, sen ningún motivo, sen ninguna necesidade. Estamos vendo que as agresións se multiplican porque non se fai nada. Nos pedimos que se coordine millor a Policía Local coa Policía Nacional, convocar a Xunta de Seguridade, nos dixeron que non, que estaba todo ben. É un problema de imaxen, un problema de seguridade, un problema de convivencia e un problema que é unha pena, porque outras cidades non o teñen resolto. E se resolve moi facilmente máis presencia policial disuasoria. E logo tamén nos reunimos con todos os corpos e forzas de seguridade do Estado e se está impedindo o acceso. Hai varios pivotes que a Policía Nacional non ten posibilidade de pasar, porque Lores non quere Policía Nacional no centro da cidade.
E non nos podemos esquecer que nacionalista non quere Policía Nacional no centro, entón impide. E a Policía Nacional pediu unha chave só para emerxencias, e lle dixeron que non, Lores dixo que non quere Policía Nacional no centro da cidade. Que sucede? Isto, roubos, agresións, cousas, e un día vai haber un disgusto. Só houve unha agresión cun palo na cabeza dunha persona moi coñecida en Pontevedra que a levou ao servicio de urxencias, pero estamos vendo agresións a camareros, agresións a peregrinos. Hai un francés que foi agredido salvaxemente no verano pasado e xurou que non volvía a Pontevedra. E iso é unha pésima imaxen para a cidade. Non podes ir... Pero esa cerrazón... Bueno, eu creo que negar a evidencia. Lores está pechado no seu despacho, non sai á rúa, non é unha persona que o vesas todos os días, que vai a ver os veciños, que fale cos veciños, non fala con eles, e cando lle dis algo se enfada e te grita, bueno, é o que está facendo nos últimos anos, e a verdade é que eu creo que tiña que ser un alcalde máis de falar coa xente, de explicar as cousas, de estar e de ver os problemas. E volvo ao revés, ou volvo ao principio, e o socio tampouco forza. O socio firma un cheque en branco, porque non ten personalidade, o Partido Socialista de Pontevedra non ten personalidade, e deixalle facer a Lores o que queira, pero vai haber un disgusto. Cando hai un disgusto, nos vamos a lamentar e probablemente a culpa sexa do Partido Popular, pero non. Agora, a maioría da xente de Pontevedra ve que é unha imaxen lamentable, ve que hai un grupo de persoas que, repito, que non teñen os servicios sociais adecuados e que hai que reforzalos, e ven que non está a policía. Ou se dicían na prensa, a policía local non fai nada, Lores non lles deixa facer nada. É unha pena. Proxecto Río Gafos, volver a descubrilo logo de... Nos estamos a favor. Pero e a pasarela de Madeira sempre está averiada? Bueno, neste momento está un desastre, esperamos, pero está un desastre como estivo Campolongo durante moitísimos anos e segue estando. Vemos que as farolas non funcionan, vemos que está sucia, vemos que non se podan as árbores, vemos moitas cousas. Agora, é verdade que unha das cousas que se está facendo en Europa, e eu, as cousas que estou de acordo, cando non estou, é o destapo dun río. Cando hai un río na cidade hai que intentar destapalo, hai fondos europeos, creo que é importante que se faga ben. Vai a cambiar o panorama. Vai a cambiar e é positivo. Hai que buscar que as posibles complicacións que pode haber, fálanse de insectos e todo iso, que se controlen, que se poden controlar. Claro. Pero creemos que algo un aspecto positivo para Pontevedra. E as cousas positivas para Pontevedra hai que apoialas e temos que facelas entre todos, e iso é importante. O río non ten color, nin azul, non, e algo que vamos deixar os nosos fillos, por tanto, e ten que ser. E iso está ben, un proxecto do Partido Socialista, que intentou Lores cargarse, porque chamou a Madrid para pedir que querían os fondos para outra cousa, e cando viron que non, pois, dixeron, pois, se hai que facelo, facemos. E que pasa en Madrid co tema do dragado do Lérez? Bueno, eso é unha situación que é pouco entendible. Quen coñeza o Lérez, e se non invito a xente que vesa recentemente colgamos nas nosas redes sociais, que reivindicando. Sí, os barcos non chegan ao porto de Lérez. Non chegan. Hai unha parte que teñen pechado. Incluso con marea alta. Claro, porque non ten calado os barcos. Por lo tanto, é un problema gravísimo e hai que dragalo. E a Xunta quere dragalo desde fai moitos anos. En 2021, o Goberno de España, que é onde teñen que ir eses áridos, dixo que onde era non podía ser. A 3 millas náuticas, creo, que da illa de Sálvar. Levamos 4 anos esperando que nos digan onde, e agora dixeron que sí. Hai un informe técnico que di que a 3 millas náuticas fora de Sálvar. O din os técnicos, non o dimos non. Primeiro, perdemos 4 anos neste sentido de que se podía ter dragado o Lérez. A Xunta de Galicia está esperando autorización definitiva, que parece ser que pode chegar este verano, ten os cartos e ten a intención de facer o dragado do Lérez. Varias veces o público. Sí, e ten orzamento nos presupuestos que a forma máis clara de dicir que se vai facer. Polo tanto, estamos esperando a autorización definitiva para iniciar todos os trámites. Que sucede? Que agora o BNG, e por iso nos vamos a levar o próximo día 19 ao Pleno de Pontevedra unha moción, o BNG está dicindo que eses áridos, que é onde din os técnicos que teñen que estar, que son perxudiciais para a ría. Mire usted, nos creemos nos informes técnicos sempre, sobre todo informes técnicos de Madrid, que din que iso non vai afectar para nada nin a ría, nin a Sálvora. Por lo tanto, esperamos un voto do BNG de Pontevedra favorable ao dragado do Lérez, porque se o BNG empeza por paus nas rodas, vamos a ter un problema. Hai que facelo, é urxente. Do punto de vista medioambiental,
do punto de vista ecolóxico, do punto de vista da actividade turística e do punto de vista do porto de Pontevedra, que non chegan os barcos. Imagínese... Do porto deportivo que non crece nin nin crece, nin siquiera ten actividade. Claro. Estive reunido a semana pasada co presidente, co nova xunta directiva, e dicían que ten chamadas todos os días e mails para pedir, porque imagínate o bonito que é vir en barco, baixas no porto deportivo, estás a 10 metros da zona bella de Pontevedra, onde podes cenar, onde podes disfrutar, podes coñecer a nosa cidade. É un foco máis de turismo, un turismo, ademais, cunha capacidade económica moi elevada. Por lo tanto, eu creo que é moi importante ese dragado e queremos un apoio unánime do Concello de Pontevedra e do Pleno de Pontevedra a isto, porque non se pode retrasar un día máis. O resto do contorno do Lérez, como estaría? Bueno, está millorable, pero a verdade é que este tramo do Lérez neste momento é urxente xa de todos os puntos de vista. Incluso os mariscadoras están dicindo que sí, que é necesario. Claro, porque para elas tamén vai millorar. Entón, está todo o mundo de acordo, menos Néstor Rego e Ana Pontón, que din que os áridos alí non. Eu espero que recapaciten sinceramente e que o BNG de Pontevedra lle diga a Ana Pontón e a Néstor Rego que sí, que se fían dos informes técnicos de Madrid e que os áridos van a ir alá onde teñen que estar e onde din os técnicos. Eu non son técnico, pero teño a certeza que asinou iso teño coñecemento para facelo. Tivo 4 anos para afinar onde tiñan que ser. En mes e medio cambia o panorama, se recupera a Bienal de Arte despois de 15 anos, 21 de xuño a 30 de setembro. Isto é un hito, non? E ademais é un dos escaparates que a vostede lle encanta. Creo que Pontevedra ten que ser unha cidade moderna últimamente. Que a capacidade museística que ten, que a capacidade, co potencial que ten, que logo que tamén quero que me fale do proxecto do Convento de Santa Clara, co que vai a supoñer o Pazo de Lourizán, co que vai a supoñer todo e ese potencial da arte. A cidade de Pontevedra tiña a Bienal máis antiga da Península Ibérica. Hasta o 10. Sí. No ano 10, por situacións económicas, decidiuse suspender. E agora hemos tido a valentía e un esforzo económico moi grande que sobrepasa os 1,7 millóns de euros, que se di pronto, para recuperar unha Bienal de Arte internacional. Unha Bienal que vai facer de Pontevedra un eixo cultural a nivel europeo, sen dúbida. E, dende logo, sitúa Pontevedra no mapa. Recentemente me dicía un director dun dos millores museos de España, dicía que pasa en Pontevedra que non deixo de vir, que están facendo cousa tras cousa. Pois a Bienal vai ser un pelotazo. E vai ser, ollo, eu non sei artista, hai un comisariado que son eles os que escollen, pero o arte contemporáneo sempre fai pensar, ten que facer pensar, reflexionar. E este tema, que a posición do home ante a guerra, vai haber obras de arte, seguro, duras, polémicas, que van facer pensar. Pero a verdade aquí, teño que dicir que Lores e a Xunta de Galicia se teñen implicado o Concello en que a Bienal vaya ben, traballe ben, funcione ben e vai ser en toda a cidade, vai ser múltiples sedes. Claro, vou para Pontevedra, vou para Rías Baixas, pero vou para Galicia. Cando me preguntan por que queres recuperar a Bienal de Arte, cal é a túa idea? Porque xa estamos traballando na do 27, non é a do 25. Isto se traballa con moito tempo. Porque eu creo que Pontevedra vai ter unha nova identidade coa Bienal de Arte, unha cidade moderna, culta, artística, temos belas artes, temos comunicación, temos todo para facer de Pontevedra unha cidade. Eu creo que cando dentro de 10 ou 15 anos alguén diga Pontevedra así, a cidade da Bienal de Arte, así como pensamos en Venecia, Bienal de Arte, ou pensamos noutras cidades, creo que iso vai lle dar unha nova identidade a longo prazo á cidade de Pontevedra como xa tivo e vamos recuperar. E estou moi contento con todos os traballadores do Museo de Pontevedra, todos os traballadores da Diputación de Pontevedra que están traballando arreo, porque é moi difícil traer 60 artistas, centos e centos de obras de arte, algúns na rúa, 13 sedes... De cantos países? Bueno, eu creo que son 20 e pico países, polo tanto, só traer e montar as obras cos seguros e todo iso, só iso supera o $500,000 de euros. Por lo tanto, eu teño que agradecer ao presidente da Diputación que tivera a generosidade de que a Bienal de Arte se pudera facer. Teño que dicir que non só en Pontevedra, vai estar por toda a provincia, vai estar en Ogrove, vai estar en Sanxenxo, vai estar en Vigo, vai estar en varias cidades, por lo tanto, vamos presentar en breve todo, pero que vai dar unha identidade cultural única a toda a cidade de Pontevedra e toda a provincia de Pontevedra, e creo que é moi positivo. E aquí volvolle para atrás. E a cidade como vai a estar de bonita?
Bueno, eu espero que este igual de bonita que está agora ou millor, espero que se traballe, pero estivese a Bienal ou non, é unha pena, porque calquer persona que este pasando agora e facendo o Camiño de Santiago vai pasar pola Herrería ou diante de Peregrina e vais levar unha mala impresión de Pontevedra. Só iso, xa non digo, non entro en as persoas que é o máis importante, que tes que cuidar e axudar as persoas que teñen problemas, pero a imaxe que se está levando agora mesmo a xente de Pontevedra non é a millor, e é unha pena que iso teña que ser así. Por eso esa... Claro, pero bueno, eu quero unha cidade de futuro, unha cidade moderna, cultural, artística, do deporte, unha cidade turística, unha cidade que se poda chegar en velero e a xente poida disfrutar da nosa ría e vir a cenar nos magníficos restaurantes que temos en Pontevedra. Invito a todo o mundo a vir a cenar a Pontevedra ou a comprar a Pontevedra ou a disfrutar da hostelería de Pontevedra, pero creo que eso é moi importante porque creo que todos os pontevedreses, todos os de fora, queremos que teñan unha boa imaxe da nosa cidade. Señor Domínguez, como vai o proxecto do convento de Santa Clara? Bueno, o proxecto definitivo chegoume esta semana, este luns, pero temos aí unha dificultade, é que unha diferencia de criterio, porque os nosos técnicos nos dixeron que tiñamos que ter esa licencia. Lores leva desde o 27 de xullo, xa vai daqui a pouco un ano, sen darnos licencia, e os técnicos da Diputación saben cando poden pedir unha licencia ou non, podes pedir algún documento ou non, pero bueno, non quere dala, pero vai acabar por ter que dala. Pero eu creo que desde o Museo de Pontevedra estamos vivindo un momento histórico, non só coa Bienal, sino con a recuperación de Santa Clara. A recuperación de Santa Clara, que vai ser un museo, sobre todo uns xardíns, que levan pechados 400 anos, que a xente non podía pasar, e que nós, desde a Diputación de Pontevedra, vamos a abrir a todos os pontevedreses para que sexan parte dun museo. Algo que vamos a musealizar, que vamos a modernizar, e que, dende logo, creo que vai ser... Ao lado do resto dos edificios dos museos. O digo para a audiencia que non coñeza ben... Al lado da Plaza de Barcelos, ali está aquel muro que está na zona norte, ese é o muro de Santa Clara, aí vai haber unha porta e se vai acceder os xardíns de Santa Clara e o Museo de Pontevedra. Pero ademais estamos coa remodelación dos edificios centrais, que agora mesmo está en patrimonio, estudándose para poder pedir licencia. A Diputación non para, o Museo de Pontevedra non para. Eu sou un destes proxectos, xa tensionaría a un museo, pero os edificios centrais, Santa Clara, cos descubrimentos de Santa Clara que agora te digo, e a Bienal, teño que agradecer cada día a todos os traballadores do Museo de Pontevedra, que son excepcionais, e máis cousas que van sair nos próximos meses, agradecer o traballo. Son os profesionais magníficos. Eu cando vou por aí, a Bienal de Venecia, en Venecia nos dicen Museo de Pontevedra, sí, o coñecemos. En Madrid estivemos recentemente no Reina Sofía. Que non lle damos a importancia que ten. É magnífico. Aquí nos falta recoñecer e publicitar, digamos que disfrutar e agradecer. Pero vouche dicir unha cousa. Veña. A Bienal de Pontevedra vai ser un antes e un despois no Museo de Pontevedra, pero o ano que ven vai haber unha exposición que teño a certeza que vai batir todos os récords de público, sí, e de visitas da historia do Museo de Pontevedra, pero cando podo dicir, se digo, pero teño a certeza que o próximo verán vai ser así. Creo que Pontevedra está no mapa, o Museo de Pontevedra está no mapa, a Diputación está facendo un traballo magnífico en toda a provincia, e a parte que a mí me corresponde en Pontevedra, os profesionais, porque son os profesionais os que están facendo todo. Acabamos de ter agora unha doazón de 32 cartas e dun diseño, dun cuadro magnífico de Valle Inclán, no que vamos a poder investigar máis a figura de Valle Inclán. Creo que a xente a nivel internacional identifica Valle Inclán con Madrid. Vamos a traballar para que Valle Inclán se identifique con Pontevedra. Tivo unha etapa en Pontevedra que a verdade é que afectou moitísimo e que axudou a desenvolver despois toda a súa actividade. Creo que estamos traballando nunha moi boa dirección, e iso gracias á nova directora do museo, gracias á nova xente do museo, gracias á xente que levaba anos traballando no museo, fai magníficamente ben, e estamos traballando para dar solucións a aqueles problemas que ten o museo e que probablemente van a ver millorado nos próximos tempos. Bueno, e falando de o futuro de Pontevedra esperanzador, esperemos que o de toda Galicia e de todos os povos, pero entre outras cousas, bueno, co que vai a ser a nova estación intermodal do tren e dos autobuses, os investimentos que está facendo, e xa que este mes entregan
vivendas sociais da Xunta de Galicia en Valdecorvos e logo en San Blas, no, hai outras proxectadas que están... Hai varias en Valdecorvos. Correcto. Sí. Bueno, e logo en outras zonas, na de San Mauro tamén, Sí, que hai outros proxectos sí. importantes. Bueno, todo isto vai afectar e me gustaría que fiara isto co Pexón de Pontevedra. Sí, bueno, hai... O modelo de cidade, non? Sí, hai dous temas. O primeiro, o presidente da Xunta de Galicia de Pontevedra. E eu creo que non é por iso, pero é verdade que a Xunta de Galicia nunca invertiu tanto na cidade de Pontevedra. Estamos falando antes do Centro de Alto Rendimento, que vai ser un orzamento superior aos 20 millóns de euros, sen dúbida. Estamos falando do novo Montecelo, que é un orzamento de 180 millóns, máis todo o investimento e que vai mellorar non só as instalacións para os enfermos, sino as instalacións para os traballadores que van a traballar nun hospital puntero. Estamos hablando do Pazo de Lourizán, que a Xunta acaba de facer un concurso para que se rehabilite o Pazo de Lourizán. Estamos falando da carretera Bella de Marín, estamos falando das sendas de Sebe, tamén se está falando de Campañó, onde se están facendo obras no entorno do colexio, estamos falando do dragado do Río Lérez. A Xunta de Alfonso Rueda cumple con Pontevedra. Estamos falando dun problema gravísimo que é vivendas sociais. Bueno, pois acabamos de presentar agora unha vivenda, máis de 100 vivendas sociais, unha promoción que vai ser Valdecorvos de alquiler social para xente que non teña vivenda, menores de 35 anos, quero dicir, se está traballando moitísimo desde a Xunta. Concello de Pontevedra pedir unha licencia é unha locura, xa no Santa Clara. Calquer persona que pida unha licencia en Madrid a ten en 30 días. Calquer persona que pida unha licencia en Pontevedra, 2, 3, 4 anos, porque algo inasumible como está traballando o Concello de Pontevedra. Os emprendedores como non se vai queixar? Mire, se están pechando negocios que é verdade que cometeron a irregularidade de facer unha obra sen licencia, pero eu pregunto, por que un empresario que leva 30 anos cun negocio vai arriscarse a facer unha obra sin licencia? Porque non lle dan a licencia. Porque as licencias non se dan en Pontevedra, porque non funciona. Por lo tanto, isto é o que está conseguindo que se retrase todo moitísimo. Temos que ser áxiles nas licencias, temos que ser unha administración moderna, unha administración que se poida facer todo rapidamente, pero que non se esqueza das persoas maiores e que reciba presencialmente as persoas e as atenda presencialmente. Temos que ser unha administración que funcione para o cidadano. En este momento, a administración en Pontevedra non funciona porque se veñen mantendo atrancos que non son capaces de resolver por causa da desidia de alguén que leva 26 anos e cree que todo é seu e non é así. Temos que renovar, hai que renovar o Concello de Pontevedra porque a verdade é que se está quedando atrás en moitas cousas e é unha pena. Pontevedra é preciosa, era preciosa antes que Lores fixo cousas moi bonitas e que hai que agradecer e eu agradezo o traballo de todos os funcionarios e todos os que foron alcaldes e Lores fixo cousas ben. Pero xa está pasado, xa está pasado de volta, xa a verdade é que Pontevedra non é unha administración moderna, non é unha cidade de futuro, unha cidade que está mirando cara atrás continuamente en vez de mirar cara adiante, e cousas e erros dramáticos como de destinar 6,2 millóns en vez de para todos os deportistas só para un reducido número de deportistas é algo que eu chamo un erro estratégico como está cometendo últimamente varios, ou a presencia de dificultades de convivencia todos os días que estamos vendo e os que somos de Pontevedra lamentamos que existan esas situacións que son subsanables en gran parte e iso é que me dá moita pena, cousas que vexo de Pontevedra que con un poquinho de cariño e de traballo se poderían sacar adiante, pero agora mesmo traballo non hai. En fin, e tendo orzamento. E tendo orzamento, claro que sí. Señor Domínguez, chegamos ao final, ao final do noso tempo, pero ten a última intervención, un minuto, para decir o que vostede queira ou que eu non lle preguntei como paso por esta edición do programa Falemos. Bueno, eu sempre quero dicir unha cousa, son de Pontevedra, traballo para Pontevedra e agora, onde me colocaron os pontevedreses, que como vicepresidenta da Diputación, teño que dicir que sempre que me chega un proxecto de Pontevedra, sempre intento favorecer a cidade de Pontevedra, a toda a provincia, pero teño certo cariño coa miña cidade e creo que hai cousas que se poden facer mellor. O digo así, Lores tivo anos bons, sobre todo os primeiros, que fixo cousas importantes, peatonalizacións que funcionaron, e o que eu estou de acordo que se fixo, ese modelo de cidade. Pedrosa, Juan Luis. Sí, pero hai cousas que fixo ben, pero cousas como pechar Reina Victoria para facer un skatepark, que cada vez que desmontamos
son 12.000 euros que temos que pagar todos os pontevedreses, ou facer un pabellón de 6,2 millóns só para ping-pong, cousas que eu creo que xa non son lóxicas, ou deixar que a cidade este sucia e que en malas condicións ou con personas que están agredindo as personas continuamente. Creo que son errores que se deben de subsanar, e eu creo que hai que pensar nunha cidade moderna, limpa, ecolóxica, que traballe cunha ría dragada, que non se esqueza dos barrios ou das parroquias, da seguridade, que se acorde da cultura, do deporte. Creo que Pontevedra ten moitísimo potencial e creo que se poden facer moi ben as cousas. Moitísimas gracias por participar connosco nesta edición. Hasta unha próxima ocasión. Moi boa noite. Moi boa noite e gracias a vos por convidarme. Un placer. Nos vamos a publicidade, damando os patrocinadores, volvemos e recibimos e damos a benvida a Jacobo Pérez, alcalde de Caldas de Reis. Non o perdan, repasaremos con el toda a actividade política neste concello. Capitalino tamén de comarca. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Pois estamos de novo con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Jacobo Pérez, alcalde de Caldas de Reis. Benvido, señor Pérez. Ben hallado, boas noites. Bueno, empezamos polo Congreso, porque está todavía a celebración aí, non? Sí, o Congreso do pasado sábado, onde foi reelixido como secretario xeral David Regades como secretario xeral da provincia de Pontevedra do Partido Socialista. Bueno, é unha aposta forte e ademais o señor Regades que é a terceira vez que é a terceira, sí, é o terceiro mandato que acaba de estrenar, que acaba de coller, lóxicamente, única candidatura, aclamación total, sí. E ademais a forza que ten dende a posición que ten como delegado da Zona Franca, non? Sí, tamén. Vamos a ver, apóstase por unha continuidade, un equipo unido, unha provincia unida, cuns moi bons resultados, que é o traballo destes últimos 8 anos que pois deron como resultado esa única candidatura, esa... Vigo pesa moito, pero a provincia de Pontevedra é a máis socialista das 4 galegas, non? É unha das 10 máis socialistas de toda España. Sí, é o resumo do que se leu do Congreso, do que falábamos fai un pouquiño, non? É dicir, o traballo ben feito, pois dá os resultados. O traballo ben feito, tanto por todos os meus compañeiros que están, tanto os que están na oposición, que tamén lle toca, e tamén fan moi bo traballo, e todos os compañeiros que tamén pois están nos postos de alcaldes ou alcaldesas, e tamén os 8 anos que preceden
esta nova deputación, que con Carmela Silva ao fronte tamén fixo moito e moi bo por todos os veciños e veciñas de toda a provincia. Claro. Bueno, digamos que os congresos sempre poñen un poquinho de euforia, de adrenalina para toda a familia, non? E entón supoño que hoxe están así un poquinho, incluso vostede ten que celebrar que digamos que foi elexido secretario provincial de emprego dentro do Partido Socialista do provincial, vamos. Sí. Esa é unha responsabilidade, vostede é un novo como alcalde, leva uns mesiños, está aí nos 90 días, 100 días. Bueno, ahora xa son un poquinho máis, 120, 130, sí, pero bueno. E bueno, esta responsabilidade, bueno, tamén digamos que na comarca, na nosa comarca hai moitos representantes, vale? Sí. Vamos a ver, alcaldes, compañeiros, concelleiros. Eu, ao final, pese a levar os 100 días, como diste, de alcalde, son casi 19, casi para 20, relacionado no mundo da política, primeiro na entidade, despois como concelleiro e agora como alcalde. Bueno, é un posto que, bueno, cando toca, e toca nun momento no que, bueno, hai unha bagaxe, hai unha experiencia, e sobre todo, bueno, contento porque sempre que te nombren ou que pensen en ti para formar parte dunha executiva é de agradecer e unha responsabilidade. É unha responsabilidade. E sobre todo porque nos abre moitas posibilidades tamén a que Caldas, que despois deses 46 anos xa con gobernos socialistas ao fronte, con alcaldes socialistas ao fronte, pois, lóxicamente, ten que ter tamén, ou nós consideramos que tiña que ter unha presencia nesa executiva. Claro. Como van estes casi 2 aniños de que, aínda que vostede leva 100 e algo de días, hai que facer xestión, e estamos casi nos 2 aniños. Se tuvera que decir un tramo ou un porcentaxe de xestión do comprometido fai 2 anos nas eleccións de pasado 23, canto estaría feito ou en fase de facer? En fase de facer bastante máis da metade, feito posiblemente un pouquiño menos, eu rondaría en torno dun 40%, entre outras cousas, porque témolo falado en moitos plenos, incluso aquí cando estuve a última vez, sobre todo polo feito de que temos moitas cousas que Caldas ao final, igual que outros moitos concellos, pero Caldas necesita moitos permisos sectoriais para facer moitas das obras e dos proxectos que queremos levar a cabo. Entón, pois, bueno, eso está nos retrasando un pouquiño en canto que a execución definitiva, pero, bueno, somos ambiciosos, temos os proxectos en marcha case todos, e os que non están xa en marcha, pois estánse acabando de redactar. Que pasa no colexio de San Clemente coa unidade infantil, onde hai 2 nenos que quedan sin atención e sin... E que pasa coa Consellería? Por que esta decisión ou por que esta situación? Vamos a ver, nós non acabamos de entendelo porque, bueno, todo isto non é de agora, non é novo. Isto iniciouse xa do ano pasado, do curso pasado, cando durante o mes de agosto, pois, a Consellería eliminou unha aula de educación infantil no Colexio San Clemente, e hai que ter en conta que naquel momento o cómputo daba, é dicir, se houberan tido en conta os 2 rapaces con discapacidade que había, un que computaba doble e outro triple polo porcentaxe da discapacidade, non terían que haber anulado aquela aula naquel momento. Bueno, naquel momento fixeron o que nos entendíamos que era un parche, que foi algo que tiña que haber vido de por sí, ou que podería haber vido da mesma maneira, que foi que eles, dende a Consellería, nombraron un mestre, unha mestra, neste caso, do Plan Mega, e, bueno, con eso, algúns foron ou compraron un engano ou foron enganados pensando que xa estaba todo resolto. Nós, por desgraza, xa naquel momento decíamos que este era un parche e que iba a haber un problema a futuro, e, bueno, pois, como digo, por desgraza, pois tiñamos razón neste caso, e agora o problema témolo encima da mesa. Son 2 rapaces os que quedan fora, porque unha vez que se suprime unha aula, o número de matrículas disminúe con respecto ao ano seguinte. Co cual, agora mesmo, pois estamos con eses 2 rapaces que quedarían fora, son 2 porque non houve máis matrículas, pero tampouco hai a posibilidade de casaxa, e nos seguimos entendendo, igual que entendíamos fai eses 10 meses ou 9 meses aproximadamente, seguimos entendendo que isto ao final o que vai é a condenar o futuro do propio colexio, porque se non poden entrar rapaces en idade infantil, cando cheguen á primaria tamén se reducirán esas aulas debido a que
se eu teño que buscar na vida para levar o meu rapaz agora mesmo a outro colexio. San Clemente é unha parroquia grande. San Clemente é unha parroquia grande, há moitos rapaces, ademais de San Clemente, tamén acuden rapaces de Carracedo. Non entendemos, de feito, en teoría reconoceron, en teoría non, minto, os pais reconoceron que era un erro, que se iba a solucionar, non se solucionou ata o día de hoxe, nós entendíamos que non se iba a solucionar con aquel parche que habían posto, e nós agora o que estamos pelexando é porque, utilizando os términos políticos, se nos devolva a aula que nos roubaron, que lle roubaron ao colexio, non? Porque, xa digo, é un colexio que ten unha historia, que ten uns anos, un colexio onde se está dando unha educación fundamental, é moi boa, por certo, de feito van a recoller un premio ahora o Venres, na ONED tamén, e, bueno, nós agora mesmo estamos nun proceso no que estamos tratando de colaborar cos pais, ca dirección, con todos os docentes, para que se recupere esa aula. De feito, esta mesma, a parte de facer a recollida de firmas e colaborar ca recollida de firmas tamén nas dependencias municipais, constame que esta mañán presentouse tamén por parte do Partido Socialista no Parlamento Galego, presentouse unha pregunta, quedou registrada esta mañán, unha pregunta parlamentaria, que nos vindeiros días, pois... Aos representantes da Consellería, as reunións coas consellerías, co delegado, co conselleiro, apuntan a unha posible solución ou pronta solución máis que posible? Pronta teria que ser, é dicir, o peche das matrículas e da baremación ten que ser xa. A día de hoxe hai 2 rapaces que quedan fora. Nos esperamos que eles rectifiquen o antes posible para que todo o mundo poida ter a tranquilidade de que os rapaces van poder seguir estudiando no colexio. Bueno, antes decíamos que recolleu o cargo de secretario de Emprego no PSDG. Metémonos nos parques empresariales? Pois... Vamos alá, por onde ti queires. Hai algunha reunión pendiente? Bueno, os parques empresariales, lóxicamente, para Caldas teñen moita importancia, bueno, para todos os concellos. Aquí falamos máis ben de asentamentos, non? Porque o Parque de Veigas de Almorzar, que é o que está aí, sigue o tapón ese no Ministerio? Como está iso? Sigue o tapón no Ministerio, é algo co que seguimos a pelear, é algo que nos vai levar algún tempo... Ministerio de Infraestructuras. Ministerio de Infraestructuras, efectivamente. Sigue o tapón, é algo que nos vai levar un tempo desencallar a situación. E falamos de gobernos amigos, de partido do amigo. Sí, é dunha lei que está polo medio, que teremos que adaptarnos a ela, e teremos que ao mellor, o que estábamos buscando, que era abaratar esa posibilidade de desenrolar ese plan especial de infraestructuras e dotacións, pois teremos que adaptalo o máis posible á normativa vixente, pese a que o mellor pois teña un coste un pouquiño máis elevado do que a nos gustaría. Son cuestións distintas, non? É dicir, por exemplo, o que é o asentamento das Veigas de Almorzar, do Parque Empresarial das Veigas de Almorzar, que é un asentamento que ven, pois, que lesa dende fai 50 anos, e a novas empresas que se foron asentando aí, bueno, como xa está máis que sabido estudiado. Despois abriuse a posibilidade de dúas novas vías, unha que é a ampliación do polígono do Pousadoiro, principalmente de Villa García, pero que abarca 100.000 metros cadrados... Porque está no límite de Caldas. Que está no límite de Caldas, xusto, e abarcaría 100.000 metros cadrados que estarían en Caldas. De eso vai haber noticias pronto, ou polo menos algunha reunión está prevista, non? Sí, eu penso que nos vindeiros días firmarase ou asinarase xa o convenio que dé inicio á creación desa ampliación. Tamén eu non me gusta dar datas porque é moi fácil que os políticos non se equivocamos, pero sí que eu podo dicirche a día de hoxe que hoxe pola mañán estuve en Zona Franca, antes do verán teremos noticias tamén para darlle, sobre todo, os empresarios que teñen terreos e que están pelexando polo desenrolo e pola creación do Parque Empresarial de Paradela Carracedo. Paradela Carracedo. Digamos que os estudios técnicos e a viabilidade, en este caso, David Regades, como delegado da Zona Franca de Vigo, digamos que a Zona Franca é o ente que se vai encargar de facer esos estudios, ¿no? Exactamente, o estudio prácticamente está rematado, como digo, e bueno, sí que teremos a deferencia de que hai uns grandes tenedores, por decirlo de alguma maneira, de terreos na zona, será pois cos primeiros os que nos reunamos, porque son os que
impulsaron ou trataron de impulsar as ese polígono. posibilidades, ademais o de Carracedo, de Paradela, na parroquia de Carracedo, ese, no lugar de Paradela, a parroquia de Carracedo, digamos que queda moi ben conectado coa autopista, coa AP9, non? E a Nacional 550. Eso é unha das cousas que máis apetecible fai este polígono, Claro. é dicir, é un polígono que pois ten o acceso prácticamente no propio polígono ten o acceso á autoestrada AP9, non? Que é unha dos hándicaps que pasan nas veigas de Almorzar, que habría que facer rotondas ou algo así para as conexións. Sí, vamos a ver, son unha das a dificultade, o que implica a dificultade nas veigas de Almorzar, a dificultade técnica das veigas de Almorzar é que xa hai moita parte construída. Como sabemos, é un asentamento que vende tan atrás que, bueno, ten a súa particularidade todo o largo da carretera, e aí o que nos obrigan é a facer, para facer os viais de servicio, 2 rotondas en altura que pois encarecen o que é o traballo para o polígono que é. O polígono de arriba, o polígono de Paradela Carracedo, estamos falando sería en 2 fases, pero un polígono que se poden chegar a desenrolar 800 e pico mil metros cuadrados, 836 me parece que son, 836 metros cuadrados, entonces, bueno, ten unha orografía, ten uns condicionantes diferentes que bueno, fai non moito máis, digamos, non máis apetecible, pero sí distinto de facer, con unhas facilidades que é un terreo virxe, por dicirlo de alguma maneira, co cual pois, facilita a creación dun novo e non a legalización dun existente. Bueno, como está esa campaña informativa aos maiores de 60 anos en Caldas? E que pretende o alcalde? Que quere o alcalde? Que son os objetivos? Vamos a ver, mandar unha cartiña explicando, quere saber o alcalde? Vamos a ver, tanto o alcalde como o equipo de goberno, non? É dicir, nós temos 3.000 persoas maiores de 60 anos en Caldas. De 9.800 que somos, que teñamos 3.000 maiores de 60 anos, pois, lóxicamente, a nós interesanos primeiro para poder darlle a mellor calidade de vida e devolverlle da mellor maneira posible todo aquilo que fixeron por nós no seu día, non? Todas estas persoas maiores, pois o primeiro que queremos é saber e conocer de primeira man as súas inquietudes, as súas suxerencias, os seus problemas, e tamén que nos valga como un pequeno censo para saber todas esas persoas maiores que están solas, que ao mellor pois teñen menos contacto ca familia tamén, e que, pois, mira, tal e como pasou o pasado luns, bueno, o anterior, cando foi o apagón, pois tamén ter un contacto un pouco máis directo con esa xente. Pois, bueno, veuse claro na pandemia que fixéramos un traballo moi bon nese aspecto, bueno, ahora xa viña de antes, pero tamén co apagón puxose de manifesto que hai moitas persoas moi maiores que pois viven no rural, que están soas e que son os que máis, lóxicamente, van precisar pois nun momento dado dun goberno que ten que estar, ou dun servicios sociais que teñen que velar polos seus intereses. Atender, que poida socorrer, que poida atender, que poida preocuparse, e que poida decir, necesito isto, non? É saber onde están, como están, como... E como poden colaborar? Porque vostede presenta unha especie de formulario das cousas, das necesidades, non? Sí, nos, bueno, vía enquisa, queremos saber unhas cuestións básicas e xenéricas das persoas. Sí, totalmente, claro. Esa enquisa que se pode crear... Digo, para que os veciños poden contestar abertamente. Sí, totalmente. Isto, de feito, non hai que cubrir nin nome, nin apelidos, nin por suposto nada. Temos varios buzóns donde se recolle, tanto no Concello como no Fogar do Maior, como se pode facer vía internet con unha descarga, que sería completamente anónima. Entón, aí darános moitos datos e moito campo para poder traballar nun Fogar do Maior que leva máis de 20 anos traballando pola calidade de vida dos maiores, e para seguir traballando da mellor maneira posible, pois temos que saber o que nos están demandando a día de hoxe. A punto de abrirse o novo, non? A punto, están as obras bastante avanzadas. Eu penso que, bueno, está a piques de rematar a temporada das actividades do Fogar do Maior, agora remata o curso escolar prácticamente, pero entendemos que o ano que ven empezan sí ou sí xa no novo Fogar do Maior, e posiblemente pois demos algunha sorpresa durante o branco. Bueno. E esa zona de ocio na Tafona en que vai a consistir? Pois esa zona de ocio na Tafona, vamos a ver, a Tafona convertiuse no espacio de ocio, valga a redundancia, de lecer máis grande, máis importante de Caldas a día de hoxe, con diferencia e con todo o respeto, lóxicamente, para o Xardín Botánico, para a Carballeira, que son outra cousa, non?
Na Tafona, hoxe en día podes atopar dende o parque infantil con os rapaciños máis pequenos, temos xa a pista multideporte funcionando dende hai uns meses, que tamén facía moita falta, está a pista de pádel, están os paseos que tanto usan tamén a xente maior, e dende hai uns anos que se tuveron que retirar por diversas cuestións, sobre todo polo estado de deterioro despois do tempo, que se retiraran aqueles elementos biosaludables que tamén utilizaba normalmente a xente maior. Nos diseñamos un parque que lle demos en chamar o Parque do Maior, porque leva uns elementos, como son os elementos biosaludables, un campo de petanca, un campo de chave, que a priori son utilizados polos maiores, que evidentemente dos que vai poder disfrutar toda a veciñanza de Caldas. Pero creemos que cerramos o círculo de que toda a veciñanza caldense, pois nun único espacio, poidan estar todos ali, non? É dicir, con todos os servicios, ademais, a pé de todo isto, e no propio casco urbano, pois eso, poden estar os avós deixando os rapaces no parque, os netos no parque infantil, eles, pois... Que se vai a dar moito esa situación. Seguro que sí, seguro que sí. Por eso lle queremos agradecer tanto, e por eso temos que seguir traballando dende o Fogar do Maior e con estas políticas sociais tan importantes para toda esta xente. Bueno, vostede tamén, outra das facetas é que nos colexios e nos nenos pequenos pois lles dá charlas sobre a xestión do lixo e, bueno, do reciclaxe, o compost, todo isto. Como está esta situación, como nos comportamos ou como se comportan os veciños de Caldas, incluso aproveitando, porque o tempo aquí correnos moito, co dos restos de voluminosos, por decirlo de algún xeito. Empezando polos voluminosos, nós temos un servicio de recollida de todos os voluminosos, principalmente para os particulares, pois que, bueno, todos temos... Pero hai que avisar, non? Sí, temos un número de teléfono que se avisa e depois, bueno, pois pasa o persoal do Concello a recoller e retirar, pois, eses muebles antigos, eses elementos que, pois, as persoas, pois, xa non queren dispoñer deles ou os cambios. Xa nos entendemos. E a partir de aí, pois, bueno, todo o que conleva o que é o compostaxe, máis que me dicías, temos que seguir formando e facendo campañas, sobre todo nos máis novos, porque son as campañas que realmente funcionan. Os que fan cambiar os maiores son os rapaces, eso está claro. Entonces, bueno, estamos con estas campañas de formación, toda vez que hubo que, dende fai ano e medio para acá, estás instalando o colector marrón e demais, entre outras cousas, porque a xente maior entende dunha forma que non entenden os pequenos, pero son os pequenos que cambian os hábitos, que canto mellor reciclemos, máis barato nos vai costar a nós como Concello a recollida de basura, e se nos sale máis barato a recollida de basura, non se vai haber incrementado o recibo da recollida de lixo. Básicamente eso, é dicir que todos nos integremos, que todos traballemos e que todos colaboremos por que o reciclaxe vaya na mellor maneira. En beneficio común. Exactamente. E aí chegamos a que xa comentamos na última entrevista que pasou por aquí, o saneamento. Pero están aprobados e axudicados en Sallares San Clemente. Con estas dúas obras que quero que me comente, con estes dous proxectos, canto quedaría de saneamento, como estaría o Concello? Nós temos un cálculo aproximado todavía, non temos o definitivo, nós creemos que temos aproximadamente un 80% feito. A pesar deso, claro, agora falta, sobre todo en sitios máis aillados, non? É dicir, sabes que cando faz un saneamento, faz os colectores xerais, onde aglutinas o maior número de casas, é dicir, tens que buscar a repercusión do custe polo número de vivendas recollidas, entón, bueno, agora quedan as partes máis difíciles, máis costosas e demais. Si é certo que temos unha das parroquias, en diferencia das outras, que é a que menor número de saneamento ten, que é Godos, que é na que nos teremos na que estamos empezando a traballar ahora xa con proxectos e demais. Bueno, con estes dous proxectos, tanto o que comentabas, que xa están axudicados 600.000 euros en Sallar agora mesmo, e 600.000 que se axudicarán tan pronto cheguen os permisos oportunos a través de, que son os de San Clemente, aí daránse dous golpes grandes, pois tanto nunha parroquia como noutra.
en Coro, Augas de Galicia, como está o convenio, que parece que hai algún cambio por aí, ou polo menos na xustificación das inversións do que reciben como canon os tres concellos afectados, que é Cuntis, Moraña e Caldas. Bueno, é un convenio que dende o seu origen o convenio firmábase e xustificábanse accións culturais tamén. Bueno, pois Augas de Galicia xa dende o ano pasado estános insistindo bueno, vai todo encaminhado a que o convenio vai máis destinado a accións medioambientais que a accións culturais. Pero, bueno, teremos que adaptarnos e xustificar. E as actuacións que necesita o Concello de Caldas de Reis, que necesita para sobre Umia e as competencias de Augas de Galicia, dragado, limpezas, permisos, autorizacións, digamos. Sí, no que é no tramo urbano, que empeza pois aproximadamente no entorno do asilo e acaba pois onde termina o muro da Tafona, aí é onde nós temos un pouco máis de traballo que temos que facer. De feito, estáse facendo, estánse recollendo, retirando árbores, facendo mantemento nas ribeiras e limpezas, sempre cando Augas autorice, están autorizando, estamos facendo todo baixo a súa man, cas declaracións responsables ou cos permisos pertinentes. De feito, queremos agora que en principio ten que estar a piques de chegar a autorización definitiva para poder recuperar o entorno donde era a playa fluvial e máis o palco no río. Queremos tamén recuperar ese entorno para o disfrute da xente. Bueno, nós si consideramos ou si pedimos a Augas de Galicia, pois non sabemos moi ben a forma de facelo, porque aí para iso hai técnicos, pero nós entendemos que un dragado como se facía antiguamente e demais si permitiría erradicar esa sedimentación que depois crea esa vegetación, que é o que realmente a xente de Caldas non acaba de comprender, non acabamos de ver nin de comprender no leito do noso río, non? Nós queremos ver unha lámina de auga, non queremos ver pois un xardín no medio dun río. Mas fai tapón e sube o base, co cal. Sí, é a sedimentación cada vez é máis, co cual cada vez hai máis sedimentación, máis herba, menos auga, e eso non é o que nos gusta nin o que queremos. E por outra parte tamén, tanto con augas como con patrimonio natural, temos que pelear porque de alguna maneira pois traten de erradicar de todo ese treito do río, cando menos a Egeria que son competencias, teñen a capacidade para poder facelo. Señor Pérez, como está coidando, mantendo o camiño portugués a Santiago? Pois é outra desas cousas que nos tocan de coidar e de manter, pero claro, sempre baixo a prescripción deles. O camiño, hai zonas onde está moi ben e hai zonas onde está moi mal. No seu paso por Arcos, por exemplo, porque coincide onde hai vivendas, onde hai tráfico rodado, hai que facer máis traballo do que realmente nos... Bueno, pero agora xa acaba de marchar o inverno, xa estamos na primavera. Agora debería de facerse un bacheo que polo menos aguantara ata o inverno que ven. Claro. E, ademais, bueno, Caldas é non só cabeceira de comarca, sino que etapa, cabeceira de etapa do Camiño de Santiago, non? E os peregrinos e o impacto económico e social que ten o Camiño de Santiago e os peregrinos é importante, non? E, ademais, fai uns días eu creo que estábamos vivindo unhas borrascas importantes e un grupo numeroso de peregrinos que chegaron e vostedes abriron o pabellón de deportes para poder acollerse e que poderan ter un pouco de descanso, non? Sí, vamos a ver, o que o pabellón demándanos moitísimos grupos, moitísimas empresas, incluso que se dedican a facer excursións. Nós sempre dicimos que non. O pabellón non é para iso. Ademais, hai 1.600 campos aproximadamente en Caldas, non vamos a facer unha competencia desleal dun negocio, dun sector que dinamiza e favorece moito a nosa vida. Están a precios moi asequibles. Hai de todo, hai dende os albergues ata hotéis de moito luxo que aí están e todos teñen esa capacidade para poder acoller a todos os grupos que veñan. A partir de aí, si hai momentos puntuais, non son moitos o ano, por exemplo, foi esa semana, e pode haber o mellor algunha semana en pleno verán, donde dende a Asociación de Hosteleros se nos di, oye, temos un problema, xa estamos a tope, e estános informando que dende Pontevedra, inicio da etapa, ven un grupo, vai vir unha banda que ainda por riba non teña reserva. E nós, en resposta a esta Asociación de Hosteleros, que agora está renovada e estamos traballando man a man con eles,
Claro, eles dinos, é unha mágoa que cheguen aquí e teñan que coller un taxi para marcharse para outras localidades a tal. Entón, nese caso, pois, nos abrimos o pabellón para que pois, poidan pernotar estas 50, 60, 80 personas que quedarían fora, porque ao final cenan, desayunan, conocen e van a falar Caldas tamén, e van a falar ben de Caldas, claro, porque favorecemoslle, facilitamoslle as cousas. Valga dicir tamén que neste caso en concreto había que facelo aínda que só fora por humanidade. Claro. É dicir, foi na borrasca máis grande deste ano, polo menos, e había que facelo por ambas cuestións. Claro, porque chega ao final de etapa a xente, ao final, se topan aí un grupo numeroso e tal. E isto non para que, ademais, fixo ben explícalo, que non xere tensións no comercio e nin no negocio da hostelería. Claro, nós aí, ao contrario, o que queremos é favorecer un negocio que a xente se quede. Que é un dos motores principais do Concello de Caldas, e queremos que a xente se quede, porque quedándose van consumir aquí. Se ao final teñen que, o que dicimos, ou coller un taxi ou coller un autobús e marchar para outro lado, pois lóxicamente ese gasto que podería quedar aquí, pois vai ser un sitio. De que xeito axuda o camiño a dinamizar o comercio, a hostelería, todo o resto de panaderías, pastelerías, negocios, souvenirs, etc. Vamos a ver, en maior ou menor medida todo o mundo se ve beneficiado, porque lóxicamente o impacto máis forte é na hostelería, hostelería. Pero claro, os hosteleiros despois tamén gastan e mercan e consumen en Caldas, entón ao final é un negocio que queda. Isto se estuveramos falando de países, o superávit que temos de moneda estranxeira, por decirlo de alguma maneira, quédanos aquí. É dicir, se cada peregrino que pasa de media deixa 30, 40 euros, se son 100.000 peregrinos anos, estamos falando de 4 millóns de euros que quedan todos os anos. Novos en Caldas, non é que se este movendo os de Caldas, que tamén, senón que quedan novos cada ano. Entón, bueno, lóxicamente, iso fala que ten que ir ben a cousa no sentido de que temos os datos de paro máis baixos de sempre, os negocios están aí, lóxicamente, non pasando algunha dificultade que outra, seguramente, como en todos os lados, pero si é certo que temos un aliciente grande gracias ao camiño tamén. E se abre unha nova etapa ao frente dos hosteleiros, non? Hai que apostar por isto e o Concello, de que xeito, digamos que se abre tamén unha nova vía de colaboración, de apoio. Vamos a ver, nos que a Asociación de Hosteleiros, dende que se formou máis ou menos pola época da pandemia, vimos traballando bastante man a man con eles, reunións periódicas, mensuais, que a xente que estaba ao frente. Lóxicamente, quen estaba agota, digamos, un período de que son os propios hosteleros os que están ao frente da asociación, e o tempo é limitado para todos, para eles tamén, non? Ahora, pois, colleu unha persoa que pensamos que pode axudar a seguir afondando e revitalizando todo o sector, e nós, lóxicamente, vamos a estar da man deles, porque estando da man deles, como digo, estamos da man deles, da hostelería, do comercio, desas todas pequenas, medianas ou incluso autónomos empresarios, que son unha parte fundamental e moi importante da vila de Caldas, non? Sin duda. E este fin de semana, festa, e ademais hai que prepararse para o deporte dos máis pequenos, non? Sí, señor. Campeonato mundial de taekwondo. Non é mundial. Non é mundial, é galego. Bueno. É algo que sí que me gustaría destacar aquí, é dicir, o deporte caldense está vivindo un momento de éxito bestial. É dicir, cando non hai un fin de semana no que non haxe unha competición na que estemos representados dentro e fora do país, e que, como digo, que ademais se estén cumplindo récords, se estén ganando medallas, se estén en podiums, etc. En todos os campos, non? A semana pasada Sergio nun rally mix quedou campeón, Antía viña de bater un novo récord da súa, récord de España, fai pouco, precisamente en taekwondo, tanto Cati Rebón como Roy Fraga conseguiron sendas medallas en campeonatos internacionais, e lóxicamente para nós eso é un éxito. Ademais de que fala tamén moi ben da parte social dos deportistas e dos
dos deportes en Caldas, non? Porque esa parte social fai que esta, por exemplo, no caso de Lua Piñeiro, que agora fai este campeonato galego, seguramente teña capacidade para estar en calquera outra localidade, con unha escola moito máis grande, pero quixo facer da súa profesión aquí en Caldas. Está facendo campeonatos galegos, como outros internacionais que se teñen feito aquí en Caldas, sobre 800 aproximadamente 800. En participación este ano. Vimos de celebrar na Semana Santa tamén o Campeonato Internacional de Fútbol, para novembro xa hai outro campeonato tamén da Península Ibérica de Hapkido, é dicir, o momento deportivo de Caldas é espectacular. Eso trae turistas, é ocupación, falar de Caldas. É publicidade para Caldas ao final. E sobre todo, a parte da publicidade, todo eso que é fundamental, a mí sí que me gustaría, que sempre yo digo a eles, gustaríame aproveitar para poder dicilo aquí, todas as directivas dos clubes que están dirixindo os clubes deportivos de Caldas están facendo unha labor fundamental, porque non só están formando os deportistas, senón que ao final forman os deportistas, pero na base está formar as persoas. Correcto. Eso é fundamental para que Caldas teña un futuro moito máis brillante do que xa ten. Que así sexa. Chegamos ao final do camiño, temos que facer unha parada, pero ten un último minuto para dicir o que vostede queira, o que eu non lle preguntei, ou como resumen, ou como consello ou mensaxe aos veciños de Caldas. Como resumo de todo, pois un pouco dicir e comentar que Caldas está no bo camiño a día de hoxe, que Caldas ten proxectos moi ambiciosos en riba da mesa, que, como todo, como os nosos particulares, uns sairán antes, outros sairán despois, somos ambiciosos, estamos traballando, temos as ideas claras, sabemos cara onde queremos ir, sabemos o que os veciños nos piden, e cando non sabemos, pois como cos maiores, preguntámolo, porque ao final, se estamos aquí, é por e para eles. E a partir de aí, chegaremos a moi bo porto, seguro. Pois que así sexa. Jacobo Pérez, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. O placer é para mí, como sempre. Hasta unha vindeira ocasión, moitísimas gracias. Moitísimas gracias. Boa noite. Igualmente, gracias. Moi boa noite. Nos vamos a publicidade. Amando os patrocinadores, volvemos. Recibimos a David Castro, alcalde de Ribadumia, onde estamos aquí nesta sede, pero ademais é presidente da Mancomunidade do Salnés, da que falaremos moito, así que non o perdan hasta ahora mesmo. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, Xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey y Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es.
De novo con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida ao alcalde de Ribadumia, pero en calidade principalmente de presidente da Mancomunidade do Salnés, aínda que as dúas cousas son compatibles e ademais nunca se pode renunciar. David Castro, moi boa noite, benvido, como estamos? Boa noite, moitas gracias. Os dous cargos hai que leválos ao lombo, non? Perfectamente, son compatibles. Primeiro hai que ser alcalde para despois logo ser presidente da Mancomunidade, o sea que coa elección dos demais compañeiros, pois podemos ser precisamente presidente da Mancomunidade. Bueno. Pero se non eres alcalde, pois é difícil poder chegar aí. Bueno, logo desta, un pouquiño desta broma ou desta ironía, pola miña presentación, como está? Entramos de cheo, señor Castro, se lle parece como está a situación política dentro da Mancomunidade logo de que, bueno, as forzas políticas teñen as súas diferencias. Bueno, eu creo que o importante na Mancomunidade é a xestión que vimos a facer ao longo de todo este tempo. Nos entendemos que non se debe politizar a Mancomunidade, pero é certo que a veces pois vemos algunha discrepancia política, si pode ser. O que si está claro é algo incontestable que as distintas accións que se están levando a cabo na Mancomunidade veñen precisamente a responder a calquer tipo de discrepancia política si existise, non? Eu creo que a veces nos queremos posicionar políticamente, eu creo que o que ten que imperar precisamente é a xestión e a nos avalan precisamente os datos, precisamente do que se está a levar a cabo nesta Mancomunidade. Podemos falar do presuposto da propia Mancomunidade, podemos falar das distintas inversións que se están a levar na Mancomunidade, dos distintos servicios na Mancomunidade. Entón, bueno, todo o que se poida de alguna maneira discrepar cando hai datos tan obxectivos da xestión que se está a levar a cabo na Mancomunidade, pois evidentemente, bueno, pois teñen un pouco, ou polo menos caen polo seu propio peso. Por lo tanto, eu creo que sigo chamando, como fixemos dende o principio, dende a nosa formación política e como presidente da Mancomunidade, seguimos chamando á concordia, que entendemos que é o mellor que podemos facer cada un dos alcaldes e cada un dos representantes da Mancomunidade para conseguir un mellor benestar de cada un dos veciños dos nosos concellos. As diferencias quedan nos plenos da Mancomunidade ou logo salen entre as alcaldías e os alcaldes dos concellos veciños? Bueno, eu creo que iso que queda é algo anecdótico moitas veces, non? Eu creo que a veces se quere dar esa sensación desa discrepancia política, pero, como dicía antes, os datos, de alguna maneira, pois avalan a xestión e, polo tanto, pois iso que hai que poñer encima da mesa, porque estou seguro que cada un dos alcaldes ten que traballar por e para os veciños. E dende a Mancomunidade se está facendo unha excelente xestión, tanto de recursos como de subvencións, accións de infraestructuras, etc., precisamente para mellorar a comarca no seu conxunto e, polo tanto, cada un dos concellos. Como valora a Mancomunidade e o presidente a exclusión de Vilanova de Arousa do xeo destino e a aposta por Mar de Santiago? Bueno, efectivamente, fai na anterior legislatura, na anterior etapa, Vilanova se adhereu precisamente ao xeo destino de Mar de Santiago. A Mancomunidade naquel momento entendeu, baixa presidencia de Marta Giraldez, entendía que o Concello de Vilanova de Arousa pois tiña que estar integrado no xeo destino do Salnés. Bueno, evidentemente presentou un recurso ao Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Este mes de abril, pois hubo unha resolución precisamente, pois dándolle precisamente pois un pouco a razón ao Concello de Vilanova de Arousa, non? Por lo tanto, de feito, pois levamos a pleno, pois de alguna maneira, pois archivar o caso, porque non procede, nin procedía, nin procede que poidamos de alguna maneira seguir con esa discrepancia, non? Eu creo que Vilanova, de feito, eu falei co alcalde de Vilanova e estamos precisamente en contacto, vamos a ter unha próxima reunión. Eu creo que traballando todos xuntos vamos a conseguir o mellor para o Salnés, para esta comarca e, polo tanto, dende o diálogo, donde hai que abordar precisamente pois estas cuestións, e somos conscientes de que en materia de turismo, que é un sector moi importante na comarca do Salnés,
pois traballando todos xuntos se van a conseguir mellores logros e logros moi importantes que xa están a ser, pero que se poden mellorar porque, bueno, me imagino que logo falaremos tamén algo de turismo, pero si é certo que temos que traballar precisamente na desestacionalización para alcanzar obxectivos comuns e sobre todo de benestar para todos os veciños e veciñas, non? O turismo é algo fundamental e, polo tanto, traballar todos xuntos, independentemente de que pode existir pois ese xeo destino o Salnés e ese xeo destino Camiño de Santiago, pois eu creo que vai a potenciar e vai a fortalecer precisamente pois unha mellor xestión pois para todos os veciños. Todo suma, non excluyente. Entramos de feito nos orzamentos que hai nada uns días que se aprobaron, son os orzamentos máis altos dos últimos 20 anos, eso é un dato importante, rondan os 9 millóns, pasan un pouquiño dos 9 millóns de euros, e iso ven sendo máis do 58% con respecto ao ano pasado, ao ano 24. Entramos nas xestións. Cal é o obxectivo destes orzamentos e que se pode facer, señor Castro? Bueno, efectivamente, non, os presupostos da comarca neste ano 2025, como ben decías, pois estamos a falar de 9.068.000 euros e, polo tanto, hai un incremento importante con respecto ao ano anterior, que estábamos falando de 5.700.000 euros e, polo tanto, hai un incremento en torno ao 58%, non? E se facemos unha comparativa cos 2004-2024, pois hai un incremento, a media estaba en 4.200.000 euros, polo tanto, o salto é moi importante en canto a eses presupostos da mancomunidade. E iso ven a responder un pouco pois esas xestións que vimos a realizar coas distintas administracións, esa captación de fondos que nos permiten levar a cabo pois distintas accións en infraestructuras, no que poden ser pois distintas accións para mellorar o que pode ser a mancomunidade, e cando falamos de beneficiar, neste caso a mancomunidade, pois evidentemente cada un dos concellos tamén salimos fortalecidos. Por lo tanto, hai moitas inversións importantes para nós. O aforro enerxético é algo moi importante. De feito, a mancomunidade do Salnés está pensando sempre no que pode ser o aforro e hai distintas inversións. Ahora mesmo estamos pendentes de levar a cabo pois unha acción en torno a 862.000 euros nunha subvención precisamente da Consellería que, bueno, pois eles aportan o 50% e a mancomunidade o outro 50%, pero entendemos que eses fondos propios que vai aportar a propia mancomunidade nun plazo de 2,3 anos pois quedarían amortizados, non? Por lo tanto, estamos a falar de que podemos recuperar pois en 2,3 anos pois ese importe que de alguma maneira poñemos para cofinanciar precisamente esta partida, pero podemos estar falando de outras, non? É dicir, a día de hoxe pois se vai a crear pois un parque de cargadores ultra rápidos aquí na comarca cunha inversión en torno pois a 2 millóns de euros, cunha concesión administrativa de suelo de 15 anos, prorrogables outros 15 anos, eso vai a producir pois tamén un aforro anual de 43.000 euros, é dicir, un aforro que gracias pois a esta inversión por parte de Iberdrola precisamente en estes cargadores, pois a mancomunidade se vai de alguma maneira pois a xestionar por si mesmo, non? Estos cargadores, se me permite, irían, digamos que principalmente dirixidos a todo o que é vehículo eléctrico, non? Todo o que sería vehículo eléctrico, claro, efectivamente. Eso tamén é un novo servicio e un novo atractivo para moitos dos turistas, que logo iremos rondando por aí. Efectivamente. Entón, bueno, pois estamos a falar de distintos proxectos que para nós son moi importantes, non? É dicir, agora mesmo temos solicitada unha subvención tamén en torno a 80.000 euros para a adquisición dun trator para que cada un dos concellos pois poidan ter ese mantenimento nos seus concellos e ao mesmo tempo pois tamén un vehículo e polo tanto tamén pertenece ao fondo de compensación, é dicir, que estamos negociando coas distintas administracións precisamente esa captación de fondos para que eso poida repercutir precisamente na mellora de servicios nesta mancomunidade, non? Por tanto, eu creo que temos que seguir nesa mesma liña, hai distintos proxectos, agora mesmo tamén estamos comprando terreos na zona de Puentarnelas, onde está ese bombeo, esa captación de auga para bombear precisamente a esta planta potabilizadora, e aí, bueno, pois, que son precisamente eses 860.000 euros que falaba anteriormente, non?
É dicir, bueno, pues aí vamos a invertir uns 150.000 euros, pero precisamente para conseguir ese aforro enerxético. Eso vai estar todo con placas fotovoltaicas. Eu creo que esa é un pouco a liña a seguir, non? Sobre todo apostando polas enerxías limpias e ao mesmo tempo que se produzca ese aforro e ao mesmo tempo prestando servicios e abaratando, se é posible, pois cada unha dos servicios que se poden prestar, sobre todo en materia de auga, non? Que en materia de auga hai a potabilización é algo moi importante para nós, e de feito estamos a traballar precisamente coa Consellería de Medio Ambiente para que haxa unha inversión en torno a 4 millóns de euros, 4,5 millóns de euros aproximadamente para esa nova potabilización, porque estamos a falar de que a comarca hai un paquete moi importante, non? É dicir, crecemos moito en turismo, pero ese turismo necesita tamén o acompañamento duns servicios, neste caso se necesita moita auga, sobre todo neses meses que poden ser de xulio e que poden ser agosto, e, polo tanto, temos que estar tamén preparados para dar eses servicios, para que o visitante, cando veña, precisamente, marche con ese recordo de que, aparte de que somos moi hospitalarios, tamén os servicios que se prestan son de primeira calidade. Eu creo que todo este conxunto de accións, pois ao final fan que a comarca do Salnés se consolide como marca e ao mesmo tempo que se promocione como marca e, polo tanto, como comarca vamos a conseguir uns resultados que eu creo que xa os estamos conseguindo, pero sobre todo hai que pensar en que é a nosa responsabilidade de que cara aos próximos anos e de que cara ao futuro podamos seguir medrando, que podamos seguir crecendo precisamente en servicios e tamén en turismo, porque ao final eso xenera un movimento económico moi importante na comarca que ao fin e ao cabo pois é o que necesitamos. Iremos analizando moitos desos. Se os meus datos non están errados, unha inversión total no territorio de uns 16 millóns de euros. Pois sí, entre todas as accións que temos previstas en marcha e que se están negociando, pois evidentemente pois estaríamos no presuposto, aparecen 9.068.000 euros, pero aí se sumamos ese proxecto de potabilización de auga que estamos falando de 4,5 millóns, esta mancomunidade está moi comprometida, este goberno está moi comprometido en que esa problemática que xurde no Grove, esa tubería que a veces pois ten esas rupturas e que esta semana pasada ademais estivemos aí nunha acción, pois estamos falando tamén dunha inversión en torno a 1 millón de euros aproximadamente, pode ser 800, pode ser 900, pero estamos aí en torno a 1 millón de euros que estamos precisamente traballando para ver as características desa tubería e introducir unha camisa sin que haxe esa pérdida de capacidade de chegar a auga ao Grove e que de alguma maneira podamos solventar o problema. Iso é algo que estamos traballando porque estamos comprometidos, somos conscientes de que o Concello do Grove é necesario que teña esa seguridade en materia de auga e, polo tanto, é un dos proxectos tamén que suma ese 1 millón de euros, que sumado con este presuposto de 9,968.000 euros, pois nos estamos próximos a eses aproximadamente 15-16 millóns de euros. Por tanto, eu creo que temos que seguir na mesma línea. Esta mancomunidade neste momento está a xestionar esos recursos e creo que se conseguimos precisamente todas estas accións, pois a mancomunidade dá un salto moi importante non solamente agora, senón de cara aos próximos anos que entendemos que ten que ser o obxectivo, non? Porque, como dicía, estamos falando de unha mancomunidade que presta uns servicios moi importantes, pero somos conscientes de que hai un turismo moi importante e, polo tanto, pois hai que ter enlazado, digamos, todo ese círculo porque iso é o obxectivo que de alguma maneira nos vai a consolidar como comarca. Por refrescar a memoria para a audiencia, a Mancomunidade do Salnés nace como necesidade para abastecer de auga a comarca. E de aí se unen os concellos e isto vendría a ser ese suministro de auga potable desa estación de tratamento de auga potable nesa inversión dos 4,5 millóns de euros que estarían por aí, o sea que siguen os obxectivos iniciarios da Constitución da Mancomunidade do Salnés, como ben vostedes saben. Falamos de turismo, o turismo non é o problema, é a solución, non? Por suposto, o turismo... Que datos nos deixan
o ano 24, porque son anos récord en Galicia, pero tamén son anos récord que nos aportan o Big Data, que é dicir que o tratamento de datos, estos sistemas de inteligencia artificial e este tipo de cousas, que nos dan valores e datos moi importantes. Pois a verdade é que sí, a verdade é que de feito fai 15 días aproximadamente se presentaron pois os datos que podíamos ter en torno ao turismo. É moi importante sempre analizar os datos, non as estadísticas, porque de alguma maneira permiten, neste caso, pois as administracións pois poder localizar precisamente onde máis necesario, pois ao mellor é algunha actuación de promoción ou de creación de imaxe incluso, non? Pero sobre todo de promoción. Eses datos que se presentaron precisamente a semana pasada nos veñen a dicir que entre o ano 2023 e o ano 2024 hai un crecemento importante de aproximadamente 250.000 turistas. É dicir, no ano 2023 están contabilizados sobre 1.500.000, 1.600.000 turistas e neste ano 2024 están contabilizados 1.700.000, 1.800.000 turistas. E aparte cunha media de pernotación en torno a 3,7 noites de media. Na comarca. Da comarca. E iso, bueno, pois ao final tamén calculando, pois estamos falando de que entendemos que con tendencia a baixa, pero estamos a falar que estamos preto dos 500 millóns de euros solo na comarca do Salnés o que pode ser o turismo. Eso quere dicir que hai que prestar... Que nos deixan, que comen, que pagan o hotel, que... Efectivamente. Eu aquí sempre me acordo, non? Porque as administracións poñemos todo da nosa parte, pero sí é certo que, de feito, debemos de seguir traballando no que pode ser a promoción para a nosa desestacionalización. É algo moi importante que temos que traballar nela, pero aquí hai que agradecer sobre todo a ese sector privado que tanto fai durante todos estes anos, porque ese movimento económico se produce gracias ao seu traballo, ao seu esforzo, e que xenera un movimento económico moi importante, non? Pero tamén hai que dicir que é moi importante traballar as distintas administracións, neste caso os concellos, a Mancomunidade, a Deputación de Pontevedra, a Xunta de Galicia a través da Axencia Galega de Turismo, é dicir, que traballemos todos nunha mesma liña vai a servir para que consigamos uns obxectivos que nos poidamos marcar, non? Creo que estamos traballando nesa dirección, creo que vamos un pouco todos da mesma man e eu creo que estes datos se poden mellorar precisamente se seguimos un pouco nesa mesma línea, nesa mesma tendencia, sempre coa man do sector privado, que son os grandes protagonistas deste éxito de datos que podemos ter, pero deste turismo que nos podemos, bueno, pues de alguna maneira percibir e recibir. Por lo tanto, só nos queda seguir traballando na mesma línea, identificar nichos de mercado, internacionalizar o turismo é algo moi importante. Somos conscientes de que estamos crecendo moi lentamente, pero sí, somos conscientes de que ademais en julio, agosto hai un número moi importante de turismos, pero temos que crecer ao longo dos distintos meses que poidan ser o ano. Eso pasa precisamente por la desestacionalización, pasa por identificar perfectamente esas persoas que poden estar en Galicia, esas persoas que poden estar no Salnés e que de alguna maneira lle podemos ofrecer pois esta paisaxe, que lle podamos ofrecer este patrimonio que podamos ter, sobre todo pois eso, pensando sempre en esos turismo internacional que somos conscientes de que está crecendo. É dicir, Portugal é un país que temos un alto porcentaxe de veciños aquí nesta comarca, Inglaterra está crecendo, Alemania, que no ano 2023 tuvo unha baixada de turismo, volve a cobrar protagonismo, Francia, que está tamén cobrando un certo protagonismo, Estados Unidos, que está cobrando pois un certo protagonismo, pero despois non hai que desaproveitar. Hai moitos países que todos xuntos incrementan ou teñen un porcentaxe moi alto dentro do que pode ser ese turismo internacional que buscamos, non? Que son moitos países, pero que, pois, ao mellor eses países están na segunda opción ou na segunda posición en canto a ese turismo internacional que ven aos Salnés. Por lo tanto, eu creo que temos que seguir traballando nesa mesma liña, ofrecer os mellores servicios, que estamos seguros de que o estamos ofrecendo, estamos seguros de que temos a mellor comarca, pero tamén é certo que
Isto, pois, evidentemente, require pois, que estemos ano tras ano para conseguir que esa desestacionalización, que eu creo que é o obxectivo primordial desta comarca, desta mancomunidade, pois que teñamos que, bueno, pois avanzar un pouco pois nesa liña. Claro, e este a labor da mancomunidade, pero logo os individuos, é dicir, os socios, os concellos, cada un ten que facer a súa labor tamén, non? Bueno, evidentemente... Porque a xestión da auga pois é da mancomunidade, pero a xestión de servicios é da mancomunidade unha serie, pero o resto dos concellos tamén teñen que apostar por isto, telo bonito, etc, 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 facilitar que as empresas se asenten. Bueno, crear unha imaxe como comarca é algo moi importante, non? O turista ten que marchar con esa sensación de ter a mellor comarca en canto a imaxe, en canto a servicios. Empézame a preocupar o tempo, señor Castro. Para eso se vai a Fitur, para eso se vai a outras feiras, para eso pois representantes como pode hacer o CES de Sanxenxo, poidan ir a outras feiras internacionais, etc., pero tamén se vai a China. Hai que traer turistas chinos, non só venderlle viño e conserva, non? Pois, efectivamente, de feito, estamos traballando con a embaixada coa embaixada, e de feito o embaixador chino pois está invitado a vir ao Salnés, vai a vir ao Salnés. Nunha reunión cerquiña fai uns días. Fai uns días estivemos en Madrid, precisamente, tamén reunidos coa embaixada de China. De China en España. O turista e o turismo de China para nós é un dos obxectivos, non? Se somos capaces de captar que eses turistas que poidan estar aquí no Salnés e que poida crecer, pois para iso hai que ter esas boas relacións. Neste momento creo que temos unha boa relación e, polo tanto, se somos capaces de captar ese mercado chino, pois evidentemente vamos precisamente a crecer en turismo. Pero aparte de crecer en turismo, temos que buscar a desestacionalización, que é algo moi importante. Temos que tratar de que os distintos meses que conforman o ano pois teñan ese crecemento. Pero temos potencialidades, temos o enoturismo, temos as camelias, temos os magostos, temos o inverno, temos potencialidade. Sí, é certo que hai potencialidade, pero é certo que eso tamén hai que poñelo en coñecemento. Claro, e logo temos calidades, porque tamén me gustaría, señor Castro, que fixera mención á calidade do sector. En cus de calidade a hora de os hoteles e os centros de recepción. Na gastronomía temos estrellas Michelin, temos soles de Repsol, da guía Repsol. Quero dicir que temos calidade gastronómica, temos os mellores produtos, desde o viño Rías Baixas, o mellor marisco, etc, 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 as mellores festas gastronómicas, non? Por suposto, eso que acabas de dicir, eso é algo moi importante, e aparte eso xeneran un valor añadido moi importante á comarca, non? É dicir, en Galicia ten uns produtos de calidade moi importantes, enormes, e eso de alguma maneira vai a potenciar precisamente pois a nosa comarca. É dicir, podemos estar falando de viño, podemos estar falando de cus de calidade, podemos estar falando de estrellas Michelin, como ben dicías, é dicir, eso precisamente vai a aportar ese valor añadido para ese turista tan seleccionado e que de alguma maneira pode ter esa capacidade de gasto aquí nesta comarca. Por lo tanto, temos que seguir captando e temos que traballar, non? Aí se trata de facer un traballo de promoción da comarca, precisamente poñendo en valor pois todos estes elementos que estamos a comentar, non? Que para a gastronomía galega, pero a gastronomía que temos aquí nesta comarca é algo que temos que poñer en valor, xa está en valor, pero temos que poñer en valor. Mellor marisco, mellor peixe. Por suposto, é dicir, somos unha ría que goza, precisamente unha comarca que goza de produtos fantásticos e, polo tanto, temos que aproveitar, que hai que promocionar pois estas características que temos para, de alguma maneira, poñer en valor pois esta comarca. Eu creo que se está conseguindo, pero tamén é certo que desestacionalizar con todos estes elementos que estamos poñendo encima da mesa leva tempo, dá traballo. Estas cousas non se consiguen pois de hoxe para mañán, non? Estas cousas necesitan un traballo día tras día, mes tras mes, ano tras ano, para que a medida que vayan pasando os anos precisamente se vayan consolidando e, polo tanto, eses resultados que somos conscientes de que van a cheguen, pero precisamente para iso hai que facer un traballo
traballo, pois como que estamos comentando. E ademais hai que ir a feiras afora, sí, hai que ir a lotes, sí, pero tamén hai que organizar eventos deportivos aquí, congresos, non? Entre eles o Fútbol 7. Bueno, o sea, eso se converteu hai que unha semana de días, aquí foi o maior foco de actuación de turismo deportivo de España. Sí, efectivamente, é dicir, o turismo deportivo... A Basket Cup de Villagarcía, o A7 en Ribadumia. Sí, é dicir, o turismo deportivo, esta comarca o puxo en valor. Nos, como Concello de Ribadumia, xa fai uns anos que vimos esa posibilidade, ese oco, non? De feito, captamos precisamente pois esa posibilidade e de feito nos dá unha capacidade, primeiro, de ofrecer un turismo deportivo non solamente no que pode ser o Concello de Ribadumia, sino na comarca. É dicir, Ribadumia, por si sola, non ten esa capacidade de poder ofrecer esas instalacións hoteleiras ou esas instalacións de restauración para todas esas persoas que poden vir, non? É dicir, aquí hai que falar que, por exemplo, en Ribadumia, no que pode ser o AF7, pasaron unhas 5.000 persoas. Unhas 5.000 persoas que con este tempo que estuvo, pois estuveron percorrendo pois toda a comarca. Estuveron no Grove, estuveron en Cambados, estuveron en Vilanova, estuveron en Sanxenxo. Eso, de alguma maneira, fai que haxa un movimento... Turismo familiar, efectivamente, porque había 1.700 participantes e dos cales veñen 3-4 persoas con cada un deles e nos estamos colocando en esas 5.000 persoas. Pero non só Ribadumia, Vilagarcía fixe un traballo tamén moi importante, estuvo aí o básquet tamén, que truxe un número importante de persoas, tamén en torno a 6.000 persoas. É dicir, entendemos que ese turismo deportivo que a comarca o ten que saber aproveitar, porque de alguma maneira vai a crear precisamente ese movimento. E antes da temporada forte, que ven, precisamente en esta Semana Santa, tratamos de desestacionalizar. Pero hai que buscar outros elementos tamén que nos axuden a desestacionalizar. É fundamental, non? Como poden ser nos meses de outoño ou nos meses de outubro, novembro, incluso decembro, non? É dicir, temos que ser capaces de trasladar precisamente a ese turista que aquí hai distintas posibilidades e, de feito, a Mancomunidade está traballando en produtos precisamente para captar ese tipo de slow business, por exemplo, é algo que hai moitas persoas xa que están interesadas. O turismo de mascotas é algo que tamén está moi introducido e recibiu un premio. Efectivamente, é dicir, que a veces hai paquetes e hai está o ornitolóxico de BirdLife, moito máis que non falamos delo, pero todo o náutico, cos portos deportivos e o Rei Juan Carlos en Sanxenxo, que o escaparate, o sea, para min iso é a Champions League, a nivel internacional de repercusión mediática. Non cabe ningunha dúda, é que, aparte, hai que ser conscientes de que cando se fala de Sanxenxo, porque está en Sanxenxo, se fala de comarca, e se fala de comarca que se está falando dunha promoción precisamente dos 9 concellos que conforman esta mancomunidade. Por lo tanto, entendemos que temos que seguir nesa mesma línea, sobre todo traballar día a día, que de alguma maneira nos vai a dar eses resultados que xeneran riqueza e benestar entre a veciñanza. Bueno, señor Castro, consumimos o tempo, adicado, pero temos que falar de Ribadumia, un par de cousiñas e un par de eventos. Este domingo que ven, o sea, o día 11, non? Temos a Romaría, axúdeme, a romería da música, a romería da música aquí na Carballeira de Ribadumia, non? Bueno, pois efectivamente é unha festa moi importante. O Concello de Ribadumia, se falamos de Ribadumia, o Concello de Ribadumia aposta pola cultura, non? Nos vimos de presentar un libro dun veciño daqui de Ribadumia, Delfina Isolina, Delfina Isolina, que os autores ademais son o marido e unha sobrinha ou a filla de Delfina, está tendo un éxito tremendo, non? Está tendo un éxito, aparte aproveito para felicitar tanto a Delfina como a Isolina, pero tamén aos seus autores, porque puxeron precisamente en marcha... Porque participa tamén a familia, non? Bueno, foron os autores, o Concello de Ribadumia editou, a Diputación de Pontevedra, de alguna maneira, subvencionou, axudou, e, polo tanto, está tendo un éxito.
pero viña a dicir que o Concello de Ribadumia aposta pola cultura e aposta pola música tamén. Neste caso, pois hai que apoiar precisamente a banda municipal que fai cada ano pois unha romería na Carballeira de Ribadumia, nunha fermosa Carballeira de Ribadumia que ten un estado de salud impresionante que bueno, hai poucas carballeiras que teñan esas posibilidades, non? Pois a Carballeira de Ribadumia ten esas posibilidades que neste caso coa romería, coa celebración desta quinta romería, pois vamos a poñer tamén, bueno, pois de alguna maneira disfrutar da Carballeira, pero disfrutar da música, dos músicos, que hai que estar moi agradecidos á labor que están a facer diariamente. Por lo tanto, dende este domingo 11, dende a mañán, dende as 11 da mañán ata a noite, pois vamos a ter pois uso e disfrute precisamente tanto da instalación do que pode ser a Carballeira, pero tamén desa gastronomía que tan rica é. A música consume moitas enerxías, habrá que despois... Por suposto, por suposto. Bueno, eso forma parte do patrimonio de todos os galegos e galegas, non? E neste caso, pois, dos ribadumienses. E habrá paparota, vamos, local, non? Correcto. Correcto. Bueno, por falta de tempo, a festa máis importante é a do Tinto, a do Tinto do Salnés, este máis que a de Cambaos, non? Bueno, a festa do viño tinto do Salnés, exaltación das variedades autóctonas para Ribadumia, é a festa máis importante que levamos a cabo, non? Non vamos a entrar en esa... Está pillado aí porque... Bueno, pero sí que temos moito cariño. Como alcalde podría decir que é a mellor, non? Bueno, para nós é unha gran festa de Ribadumia, que tratamos de chegar a moitos veciños e veciñas e a moitos visitantes de toda Galicia, e somos conscientes de que veñen tamén fora de Galicia. Na presentación viñeu, veo a madriña do turismo. Sí, por suposto, que veo a madriña do turismo, Nava Castro, a cal aproveito tamén para darlle as gracias, non, que estivese aquí en Ribadumia e que nos axude a promocionar esta festa que para nós é tan importante, non? Nava Castro está en turismo, é deputada precisamente de turismo, pon en valor precisamente este turismo que xenera tanto movimento económico. Cando é a festa? En que vai, denos unha pinceladiña, señor Castro, porque a festa 5, 6, 7, 8 de xuño. O sea que vamos a disfrutar de todos os... É o segundo fin de semana, non? Creo que é o segundo fin de semana. Bueno, o primeiro fin de semana é o día 1 e despois o segundo fin de semana 5, 6, 7 e 8. Dixo. 5, 6, 7, 8. 5 empezamos os xoves, despois o venres, sábado e o... É un festón, non? É un festón, efectivamente. Pero bueno, tamén hai que dicir que este fin de semana temos a festa da familia aquí no Concello de Ribadumia, é dicir que este domingo vamos a estar con moitas actividades, non? É dicir, a festa da familia para nós é algo moi importante, se ven celebrando ano tras ano e, polo tanto, bueno, aí en Barrantes, no que pode ser na Plaza do Concello, pois aí vamos a disfrutar tamén en familia, pois con todos os nenos e con todas as nenas e todos os veciños que queiran acercarse aquí a Ribadumia. Señor Castro, sinto moito, pero o tempo foisenos. O último minuto para decir o que vostede queira. Venda máis festas ou chame os de Ribeira e os de Marín que veñan todos a Ribadumia? Bueno, eu creo que o que temos é que, para rematar, é moi importante que por unha parte, que todas estas actuacións que viñamos a falar e inversións que se concreten e que se leven a cabo, que estamos en proceso e están prácticamente consolidadas, eso por unha parte, porque as inversións son as que de alguma maneira nos enriquecen tamén os concellos. E por outra parte, promocionar cada un dos concellos e promocionar o Concello de Ribadumia, pois para nós é algo moi importante. Este tipo de festas, pois de alguma maneira axudan a promocionar o concello e temos que seguir pois nesa mesma línea, porque esta promoción que nos poidan percibir dende fora de Ribadumia, que nos poidan percibir na comunidade autónoma, que nos poidan percibir tamén en España e tamén a nivel internacional, porque xa dicía, no F7 veñen equipos de carácter internacional, distintos equipos de carácter internacional. E a Champions League en pequeno, por eso que, a nivel de nenos, efectivamente, polo tanto, pois en Ribadumia ten que abrirse, creo que estamos conseguindo precisamente ese objetivo. Pero non solamente o F7, estamos a falar de que o segundo fin de semana de junio
e o fin de semana do 23, 24 e 25 de junio vai haber Copa Ribadumia, que é outro evento no que veñen máis de 5.000 persoas aquí a este concello. Bueno, podríamos falar de máis eventos, porque Ribadumia, pois a verdade é que en materia de eventos, de desestacionalización, creo que temos moito que dicir, porque cada ano se están a levar a cabo pois moitos e distintos eventos. Por lo tanto, a eso me refería eu antes, que a Mancomunidade sí, pero cada un despois que faga todo o que poida, que será ben para todos. Perfecto. E todos sumamos. Señor Castro, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión, moitísimas gracias e moitos éxitos que son ambos para a comarca e para a Ribadumia. Moitas gracias e boa tarde. Nos vamos, isto foi todo o que nos deu de sí, con David Castro, presidente da Mancomunidade de Dos Salnés e alcalde de Ribadumia, co alcalde de Caldas, Jacobo Pérez, e co portavoz do Partido Popular no Concello de Pontevedra e vicepresidenta da Diputación, Rafa Domínguez. A semana que ven, máis e mellor, moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite, saudos. Gracias a Dios. Programa ofrecido por Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.